A Deputación de Ourense e o Concello de Arnoia levan meses traballando nun conxunto de propostas e iniciativas como base dun compromiso coa Fundación San Rosendo para lograr un acordo que garanta o mantemento da actividade do hotel balneario. Acordo que se sumará dende un principio á Xunta de Galicia e que estará aberto a posterior incorporación de entes públicos e privados que en calidade de entidades colaboradoras contribúan ao impulso termal de Arnoia. A Diputación aposta firmemente por o termalismo e aposta firmemente por este balneario. Así, vamos a sacar un programa novo de termalismo social, que se unirá a todo o termalismo que levamos feito durante moitísimos anos, en donde vai a repercutir en todo o sector, en toda a provincia, pero en particular ou cunhas accións especificamente destinadas a este balneario que, como decíamos, é un balneario señeiro na oferta termal. A Xunta, evidentemente, colabora con nós tamén desde o principio. Aquí hai que falar de melloras, hai que falar de eficiencias enerxéticas, de mellora de eficiencia enerxética, hai que falar de novas captacións de auga termal e de moitas cousas. O primeiro punto do acordo é que o Concello de Arnoia logrará que o seu emblemático hotel balneario, icona e pioneiro do termalismo da provincia, continúe aberto máis aló de outubro deste ano. Data coa que no pasado marzo especulouse como límite para a actividade hostaleira termal. O trascender mediáticamente a intención de conversión das súas instalacións en xeriátrico a partir do próximo exercicio. Realmente estábamos preocupados por la situación que se nos viña un pouco encima despois de, como decía Luis, das noticias aparecidas, pero bueno, realmente a colaboración público-privada que funcionou ao 100% en este caso entre Diputación, Xunta, o propio Concello e a Fundación e a propia Caldaria tamén neste caso, pois conseguimos o que xa nos transmitiron agora tanto o presidente da Diputación como o presidente da Fundación San Rosendo e vai nos permitir xa non solamente o que dicían eles, que isto siga funcionando, senón que vamos a ampliar o funcionamento destas instalacións. O período anual de apertura do balneario foise limitando nos últimos anos a unha parte do exercicio. Así, o acordo contempla que en 2025 o período anual de apertura ininterrompido sexa de febreiro a novembro e que en 2026 e posteriores sexa de xaneiro a decembro. O día do mes, tanto da apertura como do peche, será decisión da dirección do hotel balneario, pero sempre dentro dos meses sinalados. O centro funcionará como unha ponte entre a atención sanitaria e a social, a que se lle engadirá o termalismo na súa vertente rehabilitadora. Y agradecemos a la Diputación, al Ayuntamiento y a la Xunta, especialmente a la Diputación, por este impulso que nos da para poder dar un nuevo enfoque a algo que hasta ahora necesitaba ese empujón. Gracias a este nuevo programa que se va a presentar, no solamente vamos a mantener las aperturas que teníamos hasta ahora, sino que las vamos a incrementar. Y también nos vamos a centrar en un programa pionero que es el de cuidados intermedios en un ámbito termal.